Hola, boas tardes. Eu chamome Soledad. E quería preguntar a Lucía e a Aarón si recollestes tamén sétima lista. Non, son Únicamente barcos... labor. Perdón. Barcos de labor. Son barcos exclusivamente da terceira lista de artes menores, nada da sétima lista, nada de recreativo. É que tiña curiosidade por si había distingos entre o que é o barco de labor e un barco recreativo. Vale, xa contesto aquí a Luz que me están preguntando que son os barcos da terceira lista e os da sétima lista. Os barcos da terceira lista son os barcos profesionais de pesca, os da sétima lista son os de pesca recreativa, os da sexta de recreativa con ánimo de lucro, os van da primeira á novena lista, se non me equivoco, e van así clasificados. Os da octava lista son os da administración, os da segunda creo son da mercante, van así clasificados según a que se adiquen. A acuicultura é a cuarta, sí. Cuarta lista, sí. Hola, chamome Vieito. Parabéns polo traballo, moito chollo. Ten un fondo así máis descritivo, non analítico da situación que se dá nas rías de Vigo e Muros Noia. A miña pregunta vai na liña máis de interpretación deses datos, non? E é se vos credes que o feito dese papel tan residual, digamos, non? Dos nomes en galego das embarcacións pesqueiras e mesmo das bateas, se pode ter a ver, por exemplo, co feito de que durante décadas estivesen prohibidos os nomes en galego nas embarcacións, até onte, prácticamente, ou de que mesmo hoxendía, pois, oficialmente, o goberno español siga impoñendo a toponimia deturpada oficialmente no mundo do mar. Quero dicir que nas provincias e nos distritos marítimos oficialmente son topónimos deturpados, os oficiais, non? Temos aí a provincia marítima de Vilagarcía de Arousa, onde nos folios das embarcacións de todas as listas pois figuran as siglas VILL de Villagarcía de Arosa, que é o nome oficial a día de hoxe e non o queren mudar por parte do goberno español. O mesmo para accidentes xeográficos, na cartografía oficial, en todo o que ten a ver con todo isto. Entón, eu supoño, intúo, que debe influir algo tanto unha visión así máis diacrónica, histórica, e tamén ambiental e legalmente, pois a situación que hai como para entender que algo debe influir a hora de que sexan tan poucos os nomes en galego. Todos eu creo que sabemos de casos de embarcacións que no seu día estaban inscritas en galego e foron multadas por cometer o gran delito de ter un nome en galego. Entón, claro, todo iso xera tamén inercias, supoño, non? Ou intúo, era para saber a vosa opinión. Grazas. Vale, contestoche eu porque o tema da legislación, ao traballar con ela, pois entendo un pouco máis. Mira, nos recollemos a legislación desde o 68, no que é o relativo aos nomes dos barcos. Desde o 60, quizáis antes estivera prohibido poñerlo en galego, pero desde o decreto do 68, o 1494, di textualmente, o sea, obriga a nomear en español, pero admite palabras regionais. Ou sea, que en principio non estaba prohibido. Desde o 68, antes seguramente, sí, posiblemente. Nós o que recollemos é que non estaba prohibido. Despois o que me dis das bateas, non pon nada do idioma no que ten que estar o nome. Sí que é certo que nas bateas notamos moitísimo máis castelán, incluso castelanización de topónimos locais como a Illa da Creba, chamarlle Quiebra. Claro, sí, oficialmente Creba, pero o propietario ponlle Quiebra. Entonces, a que responde? Dime. No, pero é que vamos a ver, para a Dirección Xeral da Mariña Mercante non existe Illa da Creba, é Isla de la Quiebra, oficialmente, hoxe ano 2025. A ver, creo que vai falar Navaz aquí, non? Sí. Quería comentar que os topónimos ou as denominacións oficiais, en este caso os distritos e territorios, que dependen dos topónimos,
se a Xunta iniciase un proceso que é máis simple do que parece, reclamando que as outras divisións se acomoden á oficialidade dos topónimos, resolveríase, porque houve unha situación semellante durante case 15 anos. A cidade de Ourense chamábase oficialmente Ourense e a provincia foi Ourense. A tramitación foi relativamente rápida, é dicir, que o problema consiste en que non hai vontade, porque basta con reclamalo, están obrigados a acomodar calquera división administrativa que depende da toponimia, acomodala á oficialidade da toponimia. De maneira que non tiñamos presente isto, pero era cosa de solicitar que de alguna maneira inmediata se resolva, efectivamente. Hola, son Luz Méndez. Eu só quería incidir nisto, que me parece moi interesante porque poucas veces se recolle nestes traballos que se centran moito no aspecto lingüístico e en clasificacións, en recoller a legislación que acompaña a estes nomeamentos que son oficiais, non? Por eso me pareceu moi interesante que fixerades esa introdución de como estaba a legislación, e tamén me parece interesante tratar iso na aula, non? E que os rapaces reflexionen de por que eses nomes que non se sabe moi ben se son castelán ou galego, por que non se sabe moi ben, por que moitos nomes se van clasificar como casteláns porque son un nome e un apelido e o apelido está castelanizado. É dicir, que creo que dá tamén moito xogo para ese tipo de reflexións, non? E que, simplemente incidir niso. E, sobre todo, o que di Navaza, que se ve claramente a falta de vontade de galeguizar a nosa toponimia como a lei exixe, non? Porque son pequenos detalliños que, ao final, siguen por aí deturpando a nosa toponimia, non? E que facilitan que logo o rexistro de notarios non admita un apelido galego porque o castelán ou o castelanizado, que ainda é peor, é acervo nacional, según eles. Sí, en relación a chamame Xurxo Souto, en relación ao que estabades comentando, quedoume unha dúbida. Dixestes que os números había que escribirlos con letra, pero poden escribir con letra en galego? Sí. Vale, pues era simplemente aclarar iso. Sí. Manuel, varias cousas sobre o que comentaches das bateas. Non teño todo o corpus das bateas na mente, pero eu penso que a maioría que están con números romanos. Sí. Con números moi poucos. Sí, vamos a ver, igual non se entendeu ben cando explicamos o que é con números en letra son as embarcacións. As bateas son con números romanos, sí, ten razón. Sí, é que non sei se non explicamos ben ou non... Sí, pero non sí. teño as 3.580 na cabeza, pero a maioría sí. As bateas son todas, pero, bueno... Iso é, banda do río 1, banda do río 2, banda do río Porto... Sí, son todas as bateas, sí. As embarcacións é que nas bateas non regula como ten que ser o nome, non se regula nada do nome, simplemente se regula que ten que telo, nada máis, e as medidas que ten que ter é a cor. O que regula como teñen que ser os nomes dos barcos, que non poden ter máis de 3 palabras, que pode levar anagramas ou números despois do nome, son as embarcacións. É nas embarcacións onde teñen que ir con letra, aínda que ás veces o vemos con número, pero sí, ten razón, nas bateas é con números romanos, non sei, ou sea, obrigatorio non é, pero sí que se pon, polo menos por tradición, ponse así, sí, é así. Un par de cousas. Sí. Tede cuidado cos... Non sei se tedes o rexistro dos titulares e dos nomes das bateas, tede cuidado con iso porque xa non coinciden en moitos casos. Cando fixeron a numeración, por exemplo, como decías ti, María 1, María 2, María 3, agora esas bateas xa teñen en moitos casos propietarios diferentes, non?
non van xuntas. Nos, vamos a ver, eu teño acceso aos propietarios polo meu traballo, pero non se podería utilizar porque son datos protegidos, pero o que fixemos moitas veces é acceder aos propietarios, sobre todo cando eran acrónimos para a Batea Llare, pois é dunha persoa de Lira non, de Louro, bueno, da igual, que a comprou e a embarcación era o nome dos fillos do anterior propietario. O sea, nós tiramos un pouco de falar con eles. Pero as bateas hoxe en día en Galicia están casi todas alquiladas. Sí, en moitos sitios están alquiladas. Bueno, eu digo que si, as da Ría de Noia e Muros, casi todas. Traballan para Mercadona. Producción para Mercadona, sí. Vale, vale. Son Ana Bollón. Unha cuestión que creo que diferenza bastante os nomes das embarcacións, os nomes das bateas, é a visibilidade. Porque os nomes dos barcos vense desde o peirao, chegan ao peirao, a xente veas, pero os nomes das bateas non. Están no medio da ría e soamente se vas nunha embarcación bastante próxima velas, porque ademais os nomes son, como dicías, bastante pequeniños. Entón, a incidencia social que teñen os nomes das embarcacións é moito máis grande, porque saben que os seus veciños ou a xente que pase por aí vai nas ver. Pero das bateas é igual. Por eso, creo que comentarades que os nomes das bateas moitas veces eran 1, 2, 3, 4, que son menos significativos, digamos, que os nomes das embarcacións, non? Sí. Si é así, os nomes, os barcos van a un porto, van a outro, trasládanse entre un e outro, e son vistos pola xente. Os das bateas, non. Pois é como se tivera unha labor máis social o nome do barco e o da batea como unha función máis comercial. De aí o mellor que poñan siglas e que lle poñan os números romanos. Entón dá un pouco igual o nome que se lle poñan as bateas porque non teñen ninguna incidencia. Unha parte moi importante dos nomes propios é a visibilidade, a imaxe que dá, sexa dun neno, sexa dunha persoa ou dun nome escollido, un nome comercial, sempre incide niso, non? Entón, as bateas, pois, menos. Unha cosa que se me ocorre que tamén sería interesante, antes que comentastes os nomes das embarcacións de recreo, estudar os nomes do número 7, o número 7, para ver se hai diferenzas significativas con nome das embarcacións de pesca. Non sei se podedes dicir algo ao respecto. Non estudiamos as embarcacións da sétima lista, evidentemente, poderíamos mirar, pero sería para un futuro. Non digo que é unha posible liña de investigación. Basta con facer un paseíño por un club náutico dos que hai por aí, hai moito nome de embarcación de recreo, xa directamente en inglés. Non sei se é coñecido isto, responden a outros criterios. É unha cousa que non tiña... Sí, perdoa, Manuel de novo. Pensa que hai unha diferencia importante, era unha cousa que eu non tiña na cabeza, eu son de ambiente urbano, sí? E, bueno, por cuestións laborais, que non veño moito caso, pois, bueno, isto. Pensa que a idea que temos no ambiente urbano, sobre todo, eu non sei se o asociamos ás conserveiras, claro, cando pensamos conserveiras pensamos en familias catalanas, sí? Nas bateas non. Nas bateas os apelidos son de aquí, pero de aquí é Otero, Rodríguez, por poros máis comuns e non entrar en... Entón, claro, o ámbito o eido é diferente. Cando tes embarcacións de recreo, sí, mutatis mutantis, son moitos apelidos de aquí, pero o eido xa é totalmente diferente, é dicir, non é xente... digamos, da Illa da Arousa, da zona do Pobra, de Cangas ou de Bueu. Non, é xente da área metropolitana de Vigo, da área metropolitana da Coruña, e, bueno, a traslación xa fastidia. E moitas veces aquí, incluso nos portos, por exemplo, en Sanxenxo, sí,
tes moitos barcos que xa non son de xente galega. Xente, por exemplo, de Madrid. Bueno, sen entrar en máis detalles. Fernando Cabeza. Mira, unha curiosidade. Eu cando vivía en Santa Uxía de Ribeira, xa fai moitos anos, moitísimos, había moitos barcos grandes do arrastre que chamaban Virxe do Carmo ou Virxe do Carmen. Segue eso ou está algo secularizado? Perdón, ou está? Si se olvidou esa santidade. O de poñer os axiógrafos, disme. Perdón? O de poñer axiógrafos. Si, o de poñer o nome Virxe do Carmen a barcos grandes. Aí na porcentaxe miramos... Contaste todo eso. No nome dos barcos refíreste, non? Si, son barcos grandes do arrastre. En Ribeira eran todos arrastreiros. Non documentaches deses. Nós o que estudamos foron os de artes menores. E aínda así, dos 581 creo que eran que tiñamos, soamente 10 presentan axiónimos. Entón, é unha porcentaxe moi escasa. Pero é posible que varíen do arrastre ou do cerco a artes menores, porque son sectores totalmente diferentes como son as bateas e a acuicultura. Habería que miralo, pero sí que son sectores moi diferentes. É posible que... Estes eran do arrastre, moitos, e levaban no xisto do patrón, levaban unha fotografía do Virxe do Carmen, porque é unha santidade superimportante. Pero, bueno, se non documentaxe desos grandes, non pode. Só documentamos o de artes menores porque representaba un 68%, e despois os de acuicultura porque era o 23%. Si, non me decateis, si. O que é arrastre, cerco, volantas, rascos e palangre de fonte de superficie queda reducido a un 8% de embarcacións. Ola, Soledad de novo. Eu quería facer así creo que unha reflexión en alto. Primeiro, con relación ao que decías ti, creo que era Manuel, non? El falaba de Concello de Sansenso. Bueno, eu que son do Morrazo, ali xa hai varios portos deportivos bastante asentados. O sesgo da poboación non é ese. Xa empeza a haber moitas embarcacións de recreo, de feito, están medrando a cada paso. E, sencillamente, o poder adquisitivo da xente medrou e, polo tanto, agora hai xente que ten unha embarcación de recreo e que é de ali, ou, pode que haxa algunha xente, nós, neste caso, de Vigo, pero, maiormente, o meu coñecemento é que é xente dali. Si é certo en que a maior parte dos nomes están en castelán, e eu creo que aí obedece a dúas razóns. Unha é a castelanización da sociedade. Agora mesmo hai xente, o mellor que ten 30 anos ou 30 e tantos ou 40 anos que están instalados no castelán e o nome da embarcación se o teñen que poñer en castelán, se é que non o herdan e non o cambian, non? Cando a compran. E, por outro lado, temos un componente moi forte herdado de xente que foi educada en castelán e que no seu momento comprou unha embarcación e puxo o nome habitual, polo menos da escrita. O mellor non é da fala, pero sí da escrita. E o manteñen. E logo, con relación ás bateas, estou poñendo en relación con un estudo que eu fixen hai tempo do que era a lingua na empresa. É dicir, sempre se vai a topar unha presenza moito maior na documentación escrita en todo aquilo que rodea a empresa de maneira escrita o castelán ca na oralidade ou ca noutros ámbitos que non sexan eses que permanecen e que forman parte un pouco da tua identidade corporativa cara a fora, non? Era iso que quería comentar. Mira, non sei como te chamabas. Sí. Manuel, nada, os apelidos que falabas dos apelidos, os apelidos que nos recollemos nas dúas rías son Castro, Baltar, Gerpe, Martínez Gerpe, Rouco Ríos e Rosales. Esos non sei se te interesaban os... Estos son os que recollemos aquí, vale.
Hola, son Inés, quería preguntarlle a Xosé Manuel que cantos alumnos tiña na clase cando realizou a proposta didáctica esta e dicirche que é unha proposta chulísima, a verdade, que era grome de que funcionase. Graciñas. Pois non o comentei, pero realmente non o fixen con toda a clase. Fixeno ao final do curso, nestas últimas semanas, en que todos os que xa estaban aprobados traballaban no corpus estes de naonimia e os que estaban suspensos estaba traballando con eles para que intentasen recuperar a materia. Entón, os grupos deberon de ser, eran bastante grandes, sobre 20 rapaces en cada unha das aulas. Entón, eran en parellas, ao final, 10 grupos. 10 grupos por aula. Como, perdón? Non, eran bastantes, porque creo que tiña aulas de 25, 26 alumnos e estaban, suspensos 5 ou 6, nada máis. Ben, pois se non hai máis intervencións, damos por terminada esta última sesión, grazas aos poñentes, grazas ao público que interveu, e agardamos agora as 6 para a última, o broche de ouro que nos porá Xurxo Souto.